que para eso está connosco Juan Manuel García Louro, un home que, bueno, que mairou, un home que estivo traballando na cociña de moitos barcos durante moitos anos e que agora está facendo, bueno, non sei se moitos, pero está facendo agora de cociñeiro nun lugar tan lonxano e tan fresquiño como é a Antártida. Ese mito de que hai un galego en calquera parte do mundo onde se busque está confirmado, porque ata na Antártida topamos un galego. Juan Manuel García, benvido ao programa. Que tal? Bueno, como é que vostede foi a parar a Antártida? Como é que se enterou de que facía falta un cociñeiro para esa base Juan Carlos I, que está a base española da Antártida? Pues por casualidad que chegou ao pueblo, entonces o jefe que iba na expedición era un telegrafista da Marina Mercante, entonces dixo, aquí fai falta un home, porque a primeiro ano que foron, pues pasaron mal na cociña, porque non levaron cociñeiro, pasaron bastante mal. Entonces este home iba de jefe de expedición e dixo, aquí fai falta un cociñeiro que ademais que sepa outras cousas, por exemplo, manejar unha sodia, andar algún tractor, facer ladrillos, cemento, porque non é só facer a cociña, hai que outras cousas que... Hai outro tempo no que hai que traballar, non? Entón pediron ali a Muros, me dixo un amigo, un cociñeiro de barco. Entón cando un amigo que estaba de vacación, e dixeronme se quería ir, me dixo, eu vou iso. Por sueldo vou, eu non vou por deporte. Claro. Entón, como primeiro ano, veo o señor este de Madrid a Muros porque é unha cousa moi seria que hai que mirar a xente con que vas, porque son os 3 meses ali totalmente aislados, non te haces por disculpa e sabes, pues, ten que ser unha cousa grave. Claro. Entón quedamos de acordo en ir, e gostei, llevo fumo estes anos todos. E canto nos leva indo? Levo 3 este, levo 4. É o cuarto ano que vai vostede para a Antártida. Dixeronme que fai vostede o mellor fan da Antártida, non? Sí. Sí, é certo, dixeron os alemáns. Que os alemáns teñen o seu cociñeiro, aparte de non, había 2 alemáns na base, na base, sí. Entón eu faço un... Bueno, saleme bastante ben, non é que faga o mellor pan da Antártida. Bueno, pero é un pan... Entón foi o alemán que correu a voz Como se sinte vostede? Porque supoño que é unha experiencia diferente ser cociñeiro nun barco, estar navegando, que estar en terra firme, aínda que sexa xelo, non? Aínda que faga moito frío. Bueno, pois aí non hai moita diferencia dun barco porque nos regimos como as normas dun barco, non? Entón, a regirse polas normas dun barco, pois é parecido a un barco, que pasa que é terra firme. É terra firme. Entón non hai balances, nin che caen as perolas, nin nada deso, non? Sí, porque nun barco caen, non? Caen, por desgracia. Ben, a xente, pois, bueno, que lle vou a dicir, persoas educadas, conscientes do que fan. Científicos, os que están traballando. Mellor sí, mellor imposible xa, xente máis elegante xerá. A vostede tivo que gostarlle, por suposto, os cartos, tivo que gostarlle a experiencia para repetir todos os anos. Pois sí, gustoume moito, porque eu por os meus cartos que navegaba iba ali igual. Sí. E se llovese na onda. E que atopou ali? Teño entendido que unha das cousas que máis se sorprenderon é a tranquilidade, pero tamén a soidade, o silencio. Despois, cando levas certo tempo, despois notas unha angustia, porque é moi 3 meses solo, sempre vendo o mismo, nada máis que hielo e... Temos imaxes da Antártida, non sei se son exactamente da súa base, pero temos algunhas imaxes da Antártida. Son de animaliños que viven na Antártida, non? Decíame que o silencio é algo... Algo que te chega a molestar. Que chega a molestar, non? Pero todo eso non está mezclado non hai ruidos de hielo que se racha e todo eso, non? Sí, hai desprendimento de tronos, de xanos, pero non é, xa sabes o que é. Non é, sabes que estás seguro, non hai nada. E como é o traballo dun día inteiro de Juan Manuel García na Antártida? O meu traballo é, pois, levantámonos ás 8, desayunamos, todos xuntos ali, desayunamos xuntos, e cada un reparte parte do traballo, non? O jefe da base dixe, bueno, pois ti, tal sitio, tal. O meu primeiro traballo é empezar a facer o pan xa. Facer o pan, cando tiño listo, unha hora leva, así máis ou menos, pois entón vou e dixo, eu tiño que facer. Pois que ali, outras que buscas foi ali, outras que... Entón eu, según como dixamos, chegaba a un ou así, a río, e vou facer a comida. Vai facer a comida. E que tipo de comida se fai? Que tipo de comida se... Poño que ali poucas veces empanada e caldo galego, non? Nada, moitas, e caldo galego tamén, sí, Pero eso é unha sorpresa, eu pensei, eso pero bueno, que eso xa era un tremendo lujo na Antártida, non? Non lle pode facer nada, pero faise de pulpo, temos pulpo congelado, faise de bonito, bonito. Esa é a que máis me gusta.
Fais o caldo galleto porque hai grelos, cando se aguantan frescos non, levamos de aí de Chile, levamos a cousa máis fresca. E cada mes e medio, porque os científicos relévanse de mes e medio. Entran novas provisións, non? Nova provisión fresca, lechuga, tomates. E temos bastante fresco, porque ali tarda moito en tamén poñerse malo, non? Sí, claro, Entonces, a temperatura tan baixa. Axuda. Por certo, falando de temperaturas, vostedes van no verán, pero, Sí, pero ali a que temperaturas están máis ou menos no verán? No verán antártico, é dicir, agora no inverno aquí. Hai o máis frío xa cero, o máis O máis frío. Pero sin vento, calma. Sí. O vento despois axuda a facer máis... E suelen ser os ventos é o máis perigo que hai. Pero hai, claro, pero non suben dos 0 grados. Do cero nunca. Nunca. Bueno, estábame cando lle interrompí para preguntarlle menús, comida, se había comida galega. Despois pola tarde, como é? A tarde comemos unas 2:30, non? Unha charliña e tal, a mesa, todos, botamos unha siesta. Hasta as 4 da tarde, así, 1:30 de descanso. Hasta as 9 traballamos. E as 9:30 serán. Bueno, os que están fora, eu arrío a 7 para facer a cena, non? Para facer a cena. E seramos todos juntos. Sigue falando en términos mariñeiros, non? Has de estar en terra, pero é normal. É que se rige por aí. Claro. Entón aí tamén hai unha cousa que é moi boa, porque aí cada 2 días limpian, hai 2 personas de limpieza, científicos. A quen lle toque? Non hai, os de mantenimiento temos un mismo turno que é un científico. Por eso se conserva sempre tan limpio, porque se todo for un mundo a manchar, e poucos a limpiar. E dous a limpiar na máis. Pero, por suerte, ese si vai moi ben. Está vostede contento, o trato, co traballo ali? Moi contento. E despois, cando pasan eses 3 meses, desexando voltar a casa, non? Pois fíjase a casa, baixo, despois dos 2 ou 3 días de descanso, por ali por Buenos Aires ou en Chile. Chegas a casa, pois a descansar un pouco. E cá mismo, pois a buscar un barco para dejar. A buscar un barco para o resto do ano, porque se vamos. O resto do tempo do ano. Bueno, que é o que bota de menos? Que cousa ia levar para a Antártida e aínda non levou? Non me fale da fama, que supoño que non? Sí, claro. Non, nada. Algo de comida, alguna cousa particular? Non, comida, pois temos de todo, tequila, todo, do mellor, eso sí. Pois nada, non se me ocurre nada. A familia era fundamental. Pero pode estar todo tranquilo. Manuel, cando marcha vostede? Cando marcha? Fijo a fecha non sei, pero supoño que mediados deste mes que ven. Mediados deste mes que ven. Bueno, pois boa estancia na Antártida, moita añar, non? Gracias a ustedes. Dá gusto atopar xente galega polo mundo adiante, pero sobre todo xente galega que está contenta co traballo que está desenvolvendo, aínda que faga moito frío. Ben, ao principio do programa faleilles de que íbamos ter hoxe cousas raras dentro do programa, e unha destas cousas raras, esas cousas raras van suceder nos seguintes 10 minutos aproximadamente, nos que un home con unha brillantísima trayectoria vai hipnotizar, se que se deixan, se que se atreve alguén, a unha serie de persoas e imos ver que o que pasa con elas. Señoras e señores, con todos vostedes, en coa miña xente, J. Luis. Amigos, gracias. Muy bien, muy buenas tardes. Como bien ha dicho, aquí vamos a realizar una pequeña sesión, una pequeña demostración de hipnosis, y para ello a mí me gustaría tener a algunos voluntarios de entre la audiencia que ha visitado el programa esta tarde. A ver si podemos conseguir tantas personas como si ya tenemos, incluso alguno más que puede permanecer de pie, estupendo aquí, y hasta cerca en algún, estupendo. Venga, contra más seamos, mejor lo pasaremos todos, y por supuesto lo pasarán mejor los que estén aquí. No hay por qué tener ningún tipo de temor, va a ser agradable, algo que luego ellos van a recordar con mucho agrado. Bien. Estupendo, se encuentran bien, ¿verdad que sí? ¿No hay mucho miedo? No saben dónde se han metido ustedes, ¿eh? No, tranquilos, bien.